Coido que fundamentalmente é o resultado desa ansia que ten en principio o ser humano e que adoptar unhas vanguardas de dicir todo de todas as maneiras posibles, fundamentalmente. E aparte tamén, se de algún espazo sai, coido que deberá sair dese espazo así que está entre elementos contradictorios, como é o consciente e o inconsciente, a ansia por autocoñecerse, o corpo e o espírito, en fin, este tipo de dualidades. De feito, eu lembro cando eu era pequeno, relacionado xa con ese impulso pola escrita, pola caligrafía, que aprendíamos caligrafía nos cadernos Rubio, que non sei se será agora unha cosa arcaica, ainda que coido que permanecen. E nos cadernos Rubios, o caderno Rubio, eu para aprender caligrafía repetía continuamente Dios oye con cariño la voz del cándido niño, de tal maneira que o que había era unha mistura de intentar trasladar unha certa maneira de ver o mundo, porque dificilmente podo concordar agora, pero que naquela altura era, digamos, a prioritaria, e tamén ese impulso por aprender a expresarse e a decir dunha outra maneira. O árabe, na miña opinión, sempre estivo do noso lado, sempre estivo xunto a nós dunha ou outra maneira, históricamente enormemente próxima, non só xeográficamente, senón culturalmente. A pesar de que é verdade que, como acontece coa oriental, que tamén temos dunha maneira certamente próxima a través do coñecimento portugués do Oriente, en séculos pasados, agora é a partir fundamentalmente de fins do XIX, principios do XX, do romantismo, desa ansia polo orientalismo, pola procura do exótico e do diferente, que eu creo que entra con unha maior forza a escrita e a maneira de ver o mundo oriental. Estamos a falar en sentido moi lato, tanto árabe como a xaponesa, a coreana, a chinesa, o que nos interesase en cada caso. Agora, vai ser fundamental. A partir de aí empeza a haber unha serie de movimentos sucesivos que van colocando no centro nun dos centros de interese artístico e literario o modo oriental, chamémoslo a sensibilidade extremo oriental, a posta de moda dunhas certas filosofías de carácter orientalista tamén, a aparición do expresionismo abstracto, da poesía xestual, as consideracións sobre a creación de Ezra Pound ou os estudos sobre o mundo oriental de Fenollosa, entre outros, a aparición do traslado da inmigración fundamentalmente no Brasil, onde vai ter unha importancia grande, na miña opinión, a aparición dun inxente, a fins do século XIX, principios do XX, dunha inxente cantidade de inmigrantes de orixe xaponesa e chinesa. Lembremos que un dos bairros de São Paulo neste momento ten aos Nikkei, aos descendentes de xaponeses en números enormemente considerables, e con eles aportaron tamén unha certa maneira de introducir a súa cultura. Bueno, o que, en realidad, resumindo, que senón non acabaría nunca, o que eu penso que debe ser o responder máis á realidade é que vai entrando progresivamente desde diferentes perspectivas, diferentes momentos, diferentes maneiras de abordar e de chegarnos. Pois eu creo que no Boneira, hai un determinado momento na sociedade occidental que a aparición das tendencias irracionalistas de pensamento, de filosofía fundamentalmente irracionalista, de corte nietzscheano e bersoniano, fundamentalmente, as teorías freudianas, que independentemente da discusión sobre o seu carácter absolutamente científico no sentido de plenamente verídico e comprobable, teñen actuado con grande potencia na nosa maneira de ver, que influen nun certo ambiente que leva a explorar o autocoñecimento a través de perspectivas diferentes. Non sei se así respondo o que se me está preguntando. O Xiolo Boneira insérese nesa corrente.
é dicir, nunha corrente que non exactamente bebe desas correntes de pensamento, desas correntes filosóficas, teóricas, vitais, mas que acaba por influir, claro, dunha maneira determinante. E, por tanto, sí, indaga a súa interioridade a través de diversos procedimentos de carácter poético, etc., etc. Os comunistas brasileiros, digamos que teñen como ponto de partida unha exposición no Museo de Arte Moderno de Max Bill, de un escultor e poliacto artista. Recentemente houve unha exposición que tiven a oportunidade de ver en Madrid, na Juan Mar, sobre Max Bill, onde se demostraba toda esta variedade de concepcións sobre unha certa creación, unha certa maneira de ver a creatividade. Os comunistas brasileiros insérense nese momento, en paralelo con unha liña tamén de carácter xermánico do concretismo, pero insérense nun movimento que percorre varios países de América Latina, desde o México, Argentina, onde eles, digamos, teñen o momento protagónico. E que aportan? Aportan unha outra visión, fundamentalmente unha incorporación consistente por parte de Décio Pignatari, unha incorporación consistente dos elementos da publicidade á creatividade artística e poética, ou unha incorporación consistente, inicial, mas consistente tamén na altura, dos media, dos elementos da media ou dos medios de comunicación de masas, tamén da tecnoloxía. Ben, a verdade é que con diferentes perspectivas. Décio Pignatari é unha cousa, máis próxima a él están os irmáns Campos, Álvaro e Augusto de Campos, que levan ao extremo as posibilidades que abrira Mallarmé, das galaxias, da espacialidade expresiva, da visualidade, etc., etc. E logo, digamos que hai unha serie de elementos que van modificando ese concretismo, que seguen sendo en esencia concretistas, como o neoconcretismo de Ferreira Goulart, que vai máis xa para un elemento, para a incorporación tamén dun certo elemento empeñado, comprometido tamén con unha nova realidade, ou inclusive movimentos de carácter híbrido tamén, artístico-literarios, pero fundamentalmente máis para o lado artístico, das Ligias, que diría da Ligia Clary, da Ligia Pape, é dicir, incorporando tamén a creatividade artística, a poesía, a expresividade, elementos de carácter quasi, diría eu, homeopático, é dicir, que levaban consigo unha certa capacidade de interacción coa realidade, coas realidades reinterpretadas e tamén de autopurgación de problemas de carácter interior. E así poderíamos continuar para frente. De feito, o concretismo vai ser unha inmensa sombra, ainda que por veces non demasiado recoñecida, tamén noutros autores que, en principio, proveen de maneiras de concebir a creación moi diferentes. Estou a pensar, por citar un exemplo, un pintor como Iberê Camargo, pintor e escritor, fundamentalmente coñecido como pintor, pero tamén un escritor notorio, como Iberê Camargo, que mistura elementos que están no fondo da ideoloxía concretista, ideoloxía entre aspas, das ideas concretistas, que as mistura coa súa aprendizaxe das ideas pictóricas de Morandi, unha visión moi negativa do mundo. En fin, podería continuar por aquí. Quero dicir que aportan non só o que aportan no momento ao movimento, sino unha serie de continuidades ou de sombras máis ou menos dispersas que van incorporándose nos diferentes momentos posteriores da cultura brasileira, e non só da cultura brasileira, da sudamericana e tamén de parte da europea. Eu creo que sí, ten a ver co que eu comentei, creo que antes, con todas estas, as vanguardas e as neovanguardas adoptan unha postura diferente para unha realidade diferente. É dicir, a transformación do que acontece no século XX, fundamentalmente, grosso modo, na primeira mitad do século XX e parte da segunda, é realmente dunha entidade absolutamente extraordinaria, onde estamos continuamente a viver nas transformacións dos
fundamentalmente do que comentei antes, das correntes irracionalistas, dos movimentos freudianos, lacanianos, que de todas as súas derivacións dunha ou outra maneira, e, por tanto, si a resposta para min é rotunda, é dicir, si axudou e axuda nas súas continuidades máis ou menos distorcidas a unha liberación do ser humano. Eu creo que non ten dúbida. Eu vexo como enormemente positivo porque, como acabo de comentar, pero en outro momento, hai de novo unha nova realidade. Unha nova realidade que se ten transformado nas últimas décadas, no que vai de século. Anteriormente tamén iniciouse, pero no que vai de século de unha maneira absolutamente espectacular, que levou un cambio nas ideas dos espazos e dos tempos, das distancias, que temos outra concepción do relacionamento humano, da creatividade humana. E, por tanto, a novas realidades que son moito máis híbridas, moito máis móveis, diría eu, correspóndese, creo que con maior adecuación, esta nova expresividade híbrida, de carácter híbrida. E o que explica que ven de momentos anteriores, pero que agora ten unha especial relevancia. Eu creo que sí que obedece a isto. Michaud, eu creo que aos poucos Henri Michaud vai converténdose un dos grandes referentes para moitos dos criadores, que conforme vai sendo máis coñecida a súa obra, a súa maneira de actuar a respecto da realidade, da interpretación da realidade ou da creación dunha outra realidade, acrecéntase, non? Unha figura realmente oculto, na miña opinión, único, seguramente discutible para outros, pero na miña opinión único. E ten influído grandemente a cultura deste século e a cultura de finais do século pasado, inclusive na súa propia vida, a moitos de aqueles que conviven con él. Agora, no caso de Nogueira, non sei se existe exactamente unha relación directa, se existe unha coincidencia de actitudes, unha coincidencia de elementos diversos para expresar a súa interioridade, mas a influencia de Michaud vexo, por exemplo, moito máis claramente nun artista, infelizmente falecida recentemente, un artista tamén dun tamaño invulgar, como é Ana Atterley, no caso da literatura portuguesa ou das literaturas en lingua portuguesa. Aí sí hai unha influencia directa e un diálogo directo coas maneiras de Michaud, que non é o caso de Nogueira exactamente así. Comparten esa visión da creación desde dentro, da perspectiva quasi oriental de ver a realidade toda no seu conxunto e non a través de partes que se van sumando, sino como unha realidade orgánica, en fin, este tipo de coincidencias, que se obedecen a ese fluxo continuo que ten grande parte de orixe en Michaud. Eu comezaría por dicir que definir a obra de alguén, ou calquera realidade con adxetivos, é un tanto frustrante, porque significa simplificar realidades. Entón, neste caso, debido tamén a problemas de espazo, e que non era o obxectivo primeiro, sino como unha instrucción rápida a obra de Nogueira, ou a clasificación da obra de Nogueira, pretendín, neste pequeno ensayo, pretendín definila a través de pares contradictorios, de pares ás veces antitéticos, paradoxais, e vas permitirme que lea agora. Digo, falaba uns parámetros xerais e decía no ensayo: non estaríamos moi lonxe da verdade se resumimos a poética nogueiriana nunha especie de radiografía, constituída con parellas de conceptos substantivados como proceso e creación ou recreación, oracianismo y reescrita, procura y perfección, depuración y concentración, coherencia y sinuosidade, deglutición e integración, esencia, en fin, e podería continuar con pares deste tipo, memoria e continuidade, pasado e futuro, etc. Mas tamén con pares de novo como telúrico e cósmico, naturalista e metapaisaxístico, político e nacionalista ou internacionalista, existencial e amoroso, persoal e social,
trovadoresco ou neotrovadoresco, se queremos, e popular, vital e reflexivo. Isto é dicir, que son pares, ás veces paradoxais, ás veces absolutamente contradictorios, os que van conformando unha obra absolutamente rica e diferente. Eu creo que fundamentalmente a definición da obra noboneriana podería sintetizarse, antes falábamos de Decio Pignatari, no que comentaba Decio Pignatari de si propio. Creo que o podería, mutatis mutandis, utilizar tamén Uxío Noboneira. É dicir, eu non son, decía Decio Pignatari, eu non son quen escrevo, eu son o que escrevo. E esta idea, que ten tamén un algo de paradoxal, un algo de complementariamente alusiva, creo que se podería aplicar perfectamente para explicar todos estes elementos, esta complexidade que significa a obra de Noboneira, que ademais está representado no Courel, efectivamente, no local universal, no máis local que un podería imaginar, no máis popular, no máis tal, e a vez o máis vanguardista, o máis internacional, o máis nacional, toda esta riqueza. Bueno, o caso do grupo Brais Pinto, por unha parte é suficientemente coñecido, non sei se suficientemente recoñecido. Coñecido se recoñecido, non sei se o suficientemente. É, no seu momento, realmente unha acción de combate a favor das novas ideas. Vou colocar así en parámetros moi xenéricos. Unha figura, é verdade que interveu fundamentalmente Ferrín, Noboneira, entre outros varios. Agora, a figura de referencia, o maître à penser dese movimento, sin dúbida, para mí é Raimundo Patiño. Isto creo que non é o suficientemente coñecido e recoñecido neste caso. Raimundo Patiño realmente emprende un labor de difusión do que era a modernidade no mellor sentido, como ten demostrado o futuro daquel pasado. Un labor, unha batalla realmente en defensa desas novas ideas que é encomiable naquel momento. Eu recordo sempre, e é moi significativo, un elemento creo que inicial importante, aquela polémica que levanta con Cunqueiro, cando a exposición, se non me falla a memoria, cando a exposición de Tapies, que Cunqueiro contempla, ten ocasión de asistir, de visitar, e que publica, non me acordo agora en que medio galego, unha reseña, digamos, unha recensión, unha consideración de carácter xeral, que si ben non era absolutamente negativa, era tremendamente paternalista e tendía para o negativo. Raimundo Patiño reaxe ante a grandeza de Cunqueiro, e con isto non estou desautorizando Cunqueiro, evidentemente, senón ante esa outra consideración do outrora, naquele momento, nesas perspectivas de Cunqueiro, reaxe con unha crítica absolutamente desa precisión e esa actitude poética que o caracterizaba, poética e ensaística que o caracterizaba. É dicir, realmente o grupo Brais Pinto é un momento esencial no ámbito da nosa cultura e da cultura en xeral peninsular. Vamos a ver, non hai dúbida da influencia de Pollock, da xestoriedade, das súas técnicas de carácter pictórico inicialmente, xunto con outros expresionistas abstractos da Escola de Nova York, fundamentalmente no que di respecto a espiritualidade, no caso de Rothko. Por exemplo, hoxe que comeza a estar moito máis na ribalta, comeza a estar máis na primeira liña e está secundarizando un tanto a grandeza, para mí, por menos, de Pollock. Ahora, no seu momento, o que consegue Noboneira, o que consegue Raimundo Patiño é trasladar para Noboneira, porque estes son os parámetros, é dicir, un traslado indirecto deste maître à penser, o interese por ese tipo, é dicir, pola caligrafía, pola expresión xestual, pola xestualidade, polo pensamento a través do xesto, a corporidade, etc. Claro, nisto hai unha coincidencia co budismo zen, o budismo chan, se podemos denominar así, sobre todo, para mí, é dicir, no que é esa maneira de ver a realidade desde a interioridade para a exterioridade, de tal maneira que retrata de unha outra maneira. Mas isto sería, tal vez, o menor. Eu creo que o elemento fundamental é esa procura de, como diría eu, neutralizar o sufrimento.
É dicir, aí onde para min está o elemento fundamental. É dicir, igual que para os calígrafos chineses, que é dicir, un momento de suspensión da consciencia e entrar no mundo da inconsciencia, sei que de novo é paradoxal, pero de unha maneira consciente, non? Pois o caso da práctica da poesía caligráfica, destes modos xestuais, creo que van nese mesmo sentido. Non son capaz de saber se realmente o seu resultado sería todo o ambicioso que eu pretendo aquí deseñar, mas creo que a coincidencia basicamente está isto, na utilización, así grosso modo tamén, do sufrimento, fundamentalmente, e do pensamento de dentro para fora, do equilibrio, da armonía, en fin, dos outros elementos máis tópicos. O que acabo de comentar para o Brais Pinto podería ser un exemplo deste labor, ese momento, digamos, ese divisor de aguas, entre un antes e un despois, os poemas caligráficos. Por qué? Porque os poemas caligráficos introducen na súa dinámica e no seu resultado final elementos das tradicións galegas máis tradicionais, se me permite a redundancia, isto é, desde os parámetros das pinturas petroglíficas, por citar un caso, dunha certa maneira celtoide ou celta, de expresividade en pedra, até, por citar as tradicións máis próximas, que pode ser a concepción dun alfabeto propio por parte de Castelao, a convivencia con unha figura tamén poliacta artísticamente e digamos que se move no espacio híbrido este de que vimos falando ao longo desta entrevista dun Luis Seoane, é dicir, por tanto, esas tradicións contemporáneas e esas tradicións do pasado, próximo e remoto, e tamén incorpora o que se coñece habitualmente como as tradicións da antitradición occidental. Isto é, a incorporación dos elementos das culturas que temos falado, das culturas tamén tradicionais, pero que se consideran en ámbito occidental antitradicionais, tipo os elementos caligráficos árabes, ou a concepción poética árabe, a concepción poético-caligráfico-pictórica oriental, non únicamente a chinesa, a coreana, de feito, posteriormente, Nogueira vai cultivar o reiku, o reiku, se non lembro mal, ten tamén un libro que está trasladado, un libro poético, un poemario que está trasladado a formas tradicionais xaponesas, tamén en moldes caligráficos. En fin, o que quero indicar isto, que introduce elementos característicos da verbo como visualidade, que ten o seu ponto de partido en Joyce, pero que continúa con tantos e tantos, entre outros, os concretistas, mas tamén o polo, a xestualidade, o expresionismo abstracto, Mark Tobin, é dicir, todo este mundo contemporáneo da tradición e das tradicións propias. Ese, para mí, é unha síntese, aparte, claro, non se trata de acumular, é un resultado sintéticamente armónico, perfectamente dosificado desta realidade. Bueno, son prácticamente numerosos e repetidos, sobre todo porque a obra caligráfica, poético-caligráfica de Nogueira é continuamente reescrita, quer dizer, non son obras como é lógico, senón son resultado de diferentes momentos expresivos. Eu estou a pensar, podo colocar un par de exemplos, un clarísimo, onde se nota esta mistura, ou este entrecruzamento do tradicional, do antitradicional, da modernidade, do compromiso político tamén, que é un elemento importante na obra de Nogueira, como é sabido, podería ser o corvo, se non lembro mal o título, o corvo nuclear, que en principio aparece como poesía tradicional, como unha expresividade tradicional, sen este título, mas que progresivamente se vai cargando de valores, primeiro, utilizando a tradición trovadoresca galego-portuguesa, introducindo o corvo de Xoán Airas, un dos poemas de Xoán Airas, o corvo que se coloca sestra, que é indicio de maus augurios e que virá un desastre, trasladando da comicidade de Xoán Airas para a triste realidade do que era naquele momento, se non recordo mal, a campaña da OTAN, onde o poema se inseriu con naturalidade e con todos estes valores encuertos, mas ao mesmo tempo
incorpora tamén nun determinado momento, se non recordo mal, naquele mesmo ano, creo que foi no ano 1986, cando, primeiro cando se entra na OTAN, pero despois o poema de novo se carga de valores vaticinadores cando acontece o de Chernóbil, o grande horror de Chernóbil. Entón, o poema é reinterpretado, é dicir, un pouco como un profeta do pasado, é recargado de novo deste tipo de valores. Entón, a caligrafía vai as diferentes versións caligráficas deste mesmo poema van acrecentando este tipo de valores expresivos a través da xestorial, a través desa man que pensa, que colocaba no título. Ese pode ser un exemplo. E outro exemplo para min tamén moi claro é o de, a ver se lembro agora, non vou lembrar o nome, o do baile, bailas e faisme libre, que é todo como se fose unha expresividade oriental, que se refire, non vou recordar agora, ten que disculpar, a este cantor, a este bailador flamenco que foi un referente da esquerda, que tivo moito relacionamento, agora mesmo non me ven a nome a cabeza, Antonio Gades, que está dedicado a Antonio Gades, que era un símbolo da esquerda naquele momento, no período pre-transición, posiblemente na tradición, e que, aparte, era realmente un bailador espectacular en todos os sentidos, non posibles do termo, unha xusteza expresiva corporalmente extraordinaria. A grafía, as diferentes versións caligráficas do poema volven a marcar diferentes momentos relacionados con esa expresividade e tamén con ese compromiso. É unha das grandes, para mí, das grandes potencialidades da poesía de Lobo Neira, que coñecín e a quen admirei e admiro e recordo con un enorme cariño. É dicir, claro, entre liberdade e o deber para co outro, que dicir, ese concepto de solidaridade que ele partillaba con toda a elegancia, cos desasistidos, ser solidario no sentido amplo da palabra, mas non únicamente isto, sino ese sentido do país, pero tamén o país, a nación como a xente, globalmente. E logo a liberdade tamén para experimentar, é dicir, para que ese compromiso non sexa necesariamente caduco por unha pretensión de mellor relacionarse cos demais, e despois tamén ese courel e esa visión do local, do nacional e internacional acumulado, amalgamado nunha única realidade dificilmente distinguible, é dicir, nese sentido tamén de carácter solidario, onde podería ser a denuncia na altura da guerra de Vietnam, a vez a denuncia da opresión dictatorial no Estado español, a denuncia e non necesariamente só denunciarse, tamén enunciar dunha maneira complementar a propia situación do país, da Galiza, en fin, este tipo de complexidade, de non simplificación. Eu admiro moito aqueles creadores que son capaces de non simplificar, como Spinozista, que me considero, é dicir, esa idea que manifestaba Spinoza de que era preferible un erro a unha simplificación, pois efectivamente é o extraordinario. É dicir, pode ser que estes criadores, digo en xeral, non é o caso, non me estou referindo agora só a Uxío, pode ser que estes criadores teñan equivocacións, que erren notoriamente, mas non simplifican a realidade, tratan de abordala en toda a súa complexidade. Ese é un poema absolutamente extraordinario de solidaridade, de dor compartida, de compadecer, de padecer con, compadecer co próximo. Eu creo que se insere nesta visión complexa do mundo, esta visión complexa, e eu non teño outra maneira de resumila que falar, de simplificar, lamentablemente, que falar unha concepción de esquerdas do mundo, é dicir, unha concepción solidaria, comprometida, empeñada co outro que padece, que sofre, e niso Lobo Neira era especialmente expresivo, especialmente exacto, especialmente cuidadoso, para trasladar aos seus leitores, aos seus observadores, neste sentido
poesía plástica, sentimentos, sensacións. É dicir, a mí recordame por veces os resultados que me produce a dupla expresividade poética de Nogueira, o que falaba Octavio Paz dos perceptos, esa mistura de conceptos e de percepcións, por simplificar a cosa. É dicir, é o que se nos traslada, esa idea de estar a perceber realidades múltiples que teñen un lado humano, un lado moito máis intelectual. En fin, sí, a resposta de novo, como debería ser simplificadamente, con certeza, é dicir, un individuo que ten ese espírito de clase, no mellor sentido tradicional do termo, no máis combativo e no máis solidario, e realmente no máis útil creativamente, desde un punto de vista.